Iniciamos unha nova experiencia no Camiño de Santiago. Viaxaremos desde Brasil a Portugal e desde alí camiñaremos até a Catedral de Santiago de Compostela en Galicia, lugar de veneración das reliquias do apóstol Santiago o Maior. Para elo, alén de preparación física e mental, deberemos levar a credencial do peregrino, que salaremos ao longo do percorrido e que nos permitirá obter ao final o certificado oficial, a compostelana. O Camiño de Santiago desde Portugal ten varias alternativas. As máis comúns, saindo de Lisboa ou desde o Porto, lévannos a Galicia por rutas centrais ou pola costa. Desde o Porto, existe unha variante que pasa pola cidade de Braga, podendo despois retornar ao camiño portugués clásico. Pero nesta ocasión, imos descubrir un camiño máis descoñecido e fascinante, o Camiño da Lleira e dos Arrieiros, que nos levará desde Braga a Santiago atravesando un gran tesouro natural que comparten Portugal e Galicia, a Serra do Xerés Xurés. Dezaseis anos antes de Cristo, o emperador romano César Augusto fundou Bracara Augusta, a actual Braga. Bracara Augusta foi unha das máis importantes vilas na antiga Hispania, e moitos vestixios dese pasado romano aínda se poden contemplar na actualidade. O paso do tempo convertiu a Braga nunha vila moderna e dinámica, chea de encantos. Despois de coñecer os diversos atractivos que ofrece a cidade, fun visitar a catedral, iniciada no século XI e considerada un dos máis importantes templos románicos de Portugal. Contemplar a imaxe de Santiago Apóstolo será un bo presaxio para a viaxe. Na propia catedral, poñerei o primeiro selo na credencial. Xa estamos preparados para iniciar o camiño. O Camiño da Lleira e dos Arrieiros, desde Braga a Santiago, ten un percorrido de 240 km. É un camiño precioso, pero entraña certa dificultade. Aconsello unha boa guía e boa conexión a internet para usar GPS, pois non sempre será doado atopar as indicacións. A guía que seguín estructura o camiño en 9 etapas con diversos tramos. Cada persoa deberá repartir os tramos segundo a súa vontade. A primeira etapa, de casi 29 km, levarános desde Braga a Terras de Bouro. A 2 km de Braga atopamos o Mosteiro de Rendufe, un edificio barroco do século XII que paga a pena contemplar. Despois continuaremos cara a Santiago de Caldelas, en cuya igrexa nos encontraremos de novo co apóstolo peregrino e onde querendo poderemos disfrutar das primeiras augas termais no Camiño da Lleira e dos Arrieiros. Saindo de Santiago de Caldelas, pasamos pola antiga fábrica A Real e seguindo un belísimo camiño nos dirixiremos a Santa Cruz. Alí atoparemos o primeiro de moitos vestixios do que foi este camiño no pasado. A Lleira ven sendo realmente a Vía Nova, a calzada romana creada un século despois da fundación de Bracara Augusta. Esta vía comunicaba Braga co actual Astorga e está considerada unha das máis importantes e con maior número de miliarios conservados no mundo. Os miliarios son columnas que os romanos colocaban no bordo das vías para sinalizar as distancias. Algúns teñen inscripcións e mostran a relevancia que este camiño ten. A Lleira proporciónanos unha fermosísima viaxe pola historia e a natureza. 6 km despois de Santa Cruz chegamos a Terras de Bouro, completando unha primeira e intensa etapa. Os sinais da Lleira marcaránnos a ruta certa mentras iniciamos a segunda etapa, que nos levará de Terras de Bouro a Telobios ao longo de 37 km. O camiño paséanos pola vila de Covide e a súa igrexa de Santa María. Estámonos achegando ao inicio do Parque de Peneda Xerés. Os miliarios seguiránnos facendo compaña ao longo do camiño e a natureza irá gañando cada vez máis protagonismo. Despois de 13 km de ruta,
chegamos ao impresionante miliario que marca a milla 27 da Lleira. Alí está situado o Museo Etnográfico de Campo Xerés, que aconsello visitar. Aproveito para deixar constancia do meu paso e continúo co maravilloso paseo cara a Santiago de Compostela. Estamos entrando de pleno no Parque Peneda Xerés, unha verdadeira xoia da natureza onde a tranquilidade e a beleza alcanzan os máximos niveis. As vistas da presa de Vilariño prepáranos para un paseo de especial atractivo á beira do río. Aquí a auga abunda, alimentando unha vexetación que non deixa de impresionar. Un belísimo grupo de miliarios anúncianos que chegamos á milla 31 da Lleira. Esta parte do camiño é coñecida como Mata de Albergaría. No parque hai moitas rutas para os visitantes. Aínda así, non existe aglomeración e a paz está sempre garantizada. Fichen este camiño no outono portugués. A natureza está exuberante e as cores alegran a vista. Só pode pasar que chova un pouco nalgún momento. Nese caso, teremos que sacar a roupa de auga e continuar desfrutando. Este camiño pódese facer en calquera época do ano, sabendo que o inverno pode ser especialmente dificultoso, pois nos encontramos en zona de montaña onde o clima é máis severo. En calquera caso, unha visita ás maravillas do parque é sempre aconsellable en calquera estación. Despois de compartir unha vez máis a historia cos miliarios da milla 32 e inundarnos da saúde que transmite a natureza, encontrarémonos con outra das moitas pontes da Mata de Albergaría. A Ponte de San Miguel, reconstruída en madeira sobre a base romana orixinal. O camiño terá agora un pouco de subida, chegando aos 760 metros de altura de Portela do Omen. Aquí os miliarios anunciaránnos que estamos na milla 34, xusto no antigo posto fronteirizo entre Portugal e Galicia. Entramos en Galicia e agora o Parque Peneda Xerés pasa a chamarse Parque Natural Baixa Limia Xurés. Faltan 12 km para chegar a Lobios, o final da nosa etapa. No medio do camiño atoparemos máis vestixios da grande vía romana que foi a Lleira. Primeiro un precioso grupo de miliarios. E máis adiante os impresionantes restos dunha mansión romana. A histórica mansión romana Aquis Originis, na que paga a pena parar un pouco e deixarnos levar pola imaginación. Alí preto está os baños, onde a terra regala auga termal con estupendas propiedades terapéuticas. Podemos gozar delas no moderno balneario ou libremente nas piscinas naturais do río. Nesta contorna separaremosnos da Lleira, a antigua Vía Nova, que seguirá o seu traxecto orixinal noutra dirección cara a Astorga. O Camiño de Santiago tomará agora o nome dos arrieiros, que eran as persoas encargadas de transportar o viño desde a zona do Ribeiro até Santiago e resto de Galicia. En Galicia hai varias vilas denominadas portas de entrada ao Xurés, onde teñen centros de interpretación sobre os distintos aspectos do parque. Lobios é unha desas portas e convén visitar o seu centro de interpretación sobre a flora, así como tamén a súa igrexa barroca do século XVIII. Nesta tranquila vila selei a miña credencial de peregrina e descansei ata a seguinte etapa do camiño. A terceira etapa ten 20 km e levarános desde Lobios a Castro Laboreiro. Cruzamos a ponte sobre o río Limia e dirixímonos cara a vila de Entrimo. A paisaxe menos montañosa xa nos presenta cultivos e belos camiños entre vilas máis habitadas. Pasaremos pola capela de Santo Antón en Quintáns e seguindo os cartéis veremos que estamos compartindo ruta co denominado Camiño Miñoto Ribeiro. Unha vez en Entrimo pararemos para desfrutar da igrexa de Santa María Real, unha xoia do barroco en Galicia construída en varias fases, sendo concluída no século XVIII.
Os tranquilos camiños ben sinalizados levaránnos até a vila de Pereira, onde a vida rural e a arquitectura centenaria seguirán nos dando paz e beleza. Despois da igrexa de San Facundo de Pereira, adentrarémonos noutra das impresionantes paisaxes que nos ofrece a Serra do Xurés ao longo do noso camiño. É un lugar que moita xente coñece como paisaxe lunar, dada a súa singularidade. En realidade, estámonos movendo na liña fronteiriza entre Galicia e Portugal. De feito, cando saímos da anterior vila de Pereira, estábamos en Galicia, e despois de pasear entre estes milenarios penedos, chegaremos a Meixoeira, xa en territorio portugués. Aquí, o camiño non entende de fronteiras, só nos transmite paz e natureza ao longo do seu percorrido. En cada recanto atopamos unha xoia histórica, como as centenarias pontes da Cava Vella ou da Sureira, de orixen romana. É moi agradable que eses antigos camiños nos sigan servindo nesta ruta espiritual que agora é o Camiño de Santiago. Chegamos a Castro Laboreiro, onde nos recibe a igrexa da Nosa Señora da Visitasao e onde poderemos descansar nunha vila chea de servizos e historia. Despois de Castro Laboreiro, o camiño vai saíndo do Xerés Xurés. O transcurso polo parque xa será unha experiencia inesquecible, pero eu decidín quedar algúns días máis e coñecer un pouco alén da ruta da Xeira e dos Arrieiros. Convídoos a que me acompañen nesta visita a algunhas das maravillas do Xerés Xurés e que se animen a coñecelas con calma. Garanto que non se irán arrepentir. Co corazón cheo de enerxía da serra do Xerés Xurés, continúo o meu camiño até Santiago de Compostela. Deixamos atrás o Xerés Xurés coa promesa de volver e iniciamos a nosa cuarta etapa de 28 km entre Castro Laboreiro e Cortegada. Despois da vila da Porteliña, estaremos de novo en Galicia e iremos até a Zoreira, onde camiñaremos un tempo pola liña entre Portugal e Galicia. Continuamos o noso camiño e pasamos pola capela de Santo Amaro, despois pola ermida da Virxe das Candellas,
que estivo un tempo abandonada e agora está sendo remodelada. A continuación, no alto dun monte, atoparémonos coa ermida de San Xusto. Nesta zona, os desniveis son máis suaves que na parte da serra, pero o camiño continuaranos exixindo preparación física e atención na sinalización durante todo o percorrido. Logo de cruzar a ponte sobre o río Deva, atopamos evidencia da comarca onde estamos. O Ribeiro, unha terra de viños e fermosas paisaxes. Na chegada á Cortegada podemos constatar esa beleza cunhas vistas sobre o impoñente río Miño. Cortegada é terra de augas termais, un prazer saudable que podemos disfrutar nun moderno balneario. O balneario antigo, na beira do río, está actualmente en remodelación. Despois dunha visita á igrexa de Santa María, faremos un descanso antes de iniciar a seguinte etapa. A nosa seguinte etapa levarános á vila de Verán, a 23 km de Cortegada. Saímos de Cortegada pasando pola igrexa barroca de San Bieito de Rabiño e desfrutando das cores do outono nas árbores e viñedos. Na pequena vila de Meréns poderemos ver o escudo máis grande de Galicia e xa preto dali chegaremos á vila de Arnoia. Na igrexa de San Salvador descanso un pouco e aproveito para colocar un selo na miña credencial de peregrina. Saímos de Arnoia desfrutando dun tranquilo paseo á beira do río que lle dá o nome. Galicia é coñecida como a terra dos mil ríos, e non é exaxerado. Por onde queira que imos, teremos un río acompañándonos. Agora estamos á beira do río Avia, que nos levará até Ribadavia, a seguinte vila na que pararemos. Ribadavia é unha vila realmente atractiva. Nela temos vestixios de arte románico, gótico ou barroco. As súas rúas fálannos do seu rico pasado e dun presente con servizos e hospitalidade. Saímos de Ribadavia e chegamos a Rego de Igón, que ten unha interesante igrexa do século XII. Durante uns cantos quilómetros pasearemos entre extensos viñedos e nos daremos conta da importancia da comarca do Ribeiro como produtora de viño. Como foi dito, os arrieiros eran as persoas encargadas do transporte do viño desde esta comarca ao resto de Galicia. Agora, ese antigo traballo dá nome á parte do camiño que estamos desfrutando. Desde a Capela da Misericordia divisamos Beade, importante vila do Ribeiro. Na igrexa barroca de Santa María de Beade temos o único cruceiro de Galicia con cruz de Malta. Desde aquí chegaremos pronto a Verán, vila famosa pola calidade das súas augas termais e medicinais. Está construído un novo balneario, pero aínda non dá servizo. Mentres tanto, é posible desfrutar das súas terapéuticas augas nas bellas instalacións. A capela de San Roque de Verán será o punto de despedida desta bela etapa na terra do viño do Ribeiro. A seguinte etapa levarame desde Verán a Beariz ao longo de 28 km. Como xa dixen, cada persoa deberá estructurar este camiño nos tramos que considere máis adecuados. Ás veces, as distancias son bastante longas e o camiño é moi exixente. Pasamos pola igrexa de San Miguel de Lebosende, onde poderemos contemplar un dos bonitos vales desa comarca. Mais adiante atopamos os imponentes restos da Ponte da Cruz, unha construción medieval destruída na guerra contra os franceses nos inicios do século XIX. De seguido, entramos na vila de Pazos de Arenteiro, catalogada como conxunto histórico-artístico. Aquí, ademais de pazos e escudos, contemplamos a igrexa de San Salvador, un interesante templo románico do século XII. Estamos paseando por unha belísima zona rural do interior de Galicia. As pequenas vilas, cheas de encanto, alegrannos a vista e o espírito. Pasamos pola igrexa de San Miguel de Alvarellos, de estilo predominantemente barroco. E seguimos até a capela de Paredes, desde onde tamén se contemplan unhas bonitas vistas dos vales.
Continuamos desfrutando do paseo polo rural galego até chegar a Feas, onde descanso e selo a miña credencial como peregrina no Camiño de Santiago. O descanso axuda no seguinte tramo, que ten unha importante subida e un traxecto de montaña até chegar a Beariz. Beariz é terra de migrantes e cada visitante será tratado con moita hospitalidade. Visito a igrexa de Santa María e prepárome para a seguinte etapa no camiño. Desde Beariz a Codeseda temos 31 km. Pasamos por Pardesoa, que ten unha interesante igrexa do século XV con diversas referencias a Santiago Apóstolo. Desde aí, o camiño lévame até Soutelo de Montes, unha importante vila da comarca onde rexistro o meu paso na credencial do peregrino. Adentrámonos no concello de Forcarei, unha comarca de camiños antigos e paisaxes idílicas. Despois de pasar por Acivedo, chegamos á vila do Cachafeiro. Pouco máis adiante, o camiño lévame até a Ponte Gomail, datada do século XV e que fai parte dunha antiga ruta romana. Pouco despois pasamos polo cruceiro na pequena vila da Mamoa e seguimos o camiño cara a Grela, onde visito a igrexa da Virxe de Guadalupe. Desde aquí hai unha subida até un alto, onde pasaremos pola célebre cruz da Grela. En días despexados, desde este punto, poderemos ver Santiago de Compostela ao lonxe. Baixamos durante 2 km e chegaremos a Codeseda. En Codeseda existiu un convento do século IX e na actualidade pódense contemplar o templo adicado a San Xurxo. Aquí descanso e despois de asinar nun libro de visitantes, selo a miña credencial de peregrina. A miña seguinte etapa rematará en Pontevea, a 24 km de Codeseda. Pasamos pola capela da Nosa Señora da Consolación, situada moi preto da igrexa de Santiago de Tabeirós, unha construción de estilo románico e cun Santiago peregrino na fachada que nos indica a dirección a Santiago de Compostela. O camiño lévanos até San Xiao de Guimarei, onde existe unha torre medieval do século XII de grande interese. Chegamos á importante vila de A Estrada, un lugar acolledor e cheo de servizos no que poderei descansar un pouco. Desde A Estrada pasamos por San Pedro de Toedo e a capela de Nosa Señora de Aránzazu. O paseo por estas terras é delicioso, nun ambiente rural de paz e ben sinalizado. Despois duns tranquilos quilómetros desfrutando da paisaxe, chego a Pontevea. Cruzo a fermosa ponte sobre o río Ulla, construída no século XV e descanso até a seguinte etapa. Inicio con ilusión esta etapa desde Pontevea. Só me quedan 17 km para chegar ao meu destino, Santiago de Compostela. Paso pola igrexa de San Miguel de Rarís e a continuación pola de San Xoán en Recesende. O camiño lévanos agora até San Simón de Ons, onde desfrutamos da contemplación sabendo que só nos quedan 8 km até chegar a Santiago. Pouco a pouco vai asomando o perfil da cidade no horizonte. Achegámonos a Santiago por un parque á beira do río Sar, o que nos levará até a colexiata de Santa María do Sar. Este monumento románico xa nos prepara para a beleza que imos encontrar na cidade que temos a poucos metros. Entrar en Santiago por unha das portas da antiga muralla que rodeaban a cidade é unha emoción indescriptible. Despois da porta de Mazarelos, ábrese ante nós toda a riqueza e historia que Santiago ten. O paseo polas súas rúas e a contemplación das súas construcións reconforta e enche o espírito. Santiago é un lugar de peregrinación coñecido en todo o mundo, pero tamén é unha cidade actual e viva
que acolle a todos os que chegan como se xa fosen desta terra. Coñecer Galicia en xeral e Santiago en particular é unha experiencia da que ninguén se pode arrepentir. A visión da Catedral de Santiago repón e premia por todo o esforzo feito no percorrido até aquí. Eu aínda me quero permitir máis premio e visito a tumba do apóstolo Santiago para llo agradecer. Despois solicitarei a compostelana nas oficinas do peregrino. O camiño de Santiago da Lleira e dos Arrieiros, con eses días maravillosos na Serra dos Xerés-Xurés, será unha experiencia inesquecible. Pero eu, diante da impoñente Catedral de Santiago, xa estou pensando no seguinte camiño para poder volver. Bo camiño.